O proxecto Soutos é un plan promovido pola Deputación Provincial co que se recuperaron 225 hectáreas de terreos non aproveitados a través da repoboación e recuperación con castiñeiros nos concellos de Taboada, Antas, Monterroso, Guntín, Palas, Portomarín e Lugo. Eran fincas sen actividade que os seus propietarios cederon ao proxecto para a súa posta en valor. A cambio, os propietarios destas fincas recibirán o 33% dos beneficios das colleitas, que a medio prazo en 15 anos acadarán as 400 toneladas e no momento de maior rendemento dos outos a partir dos 25 anos superarán as 800 toneladas. No caso de Taboada son unhas 40 hectáreas de monte na parroquia de Benvibre. A vicepresidenta segunda Lara Méndez e a deputada de Economía, Recadación e Facenda, Pilar García Porto, visitaron hoxe as instalacións de Alibos Galicia en Monterroso, unha planta que se adica fundamentalmente á venda de castaña pelada e conxelada, coa cal o organismo provincial mantén un convenio para a potenciación da produción e comercialización da castaña. Esta iniciativa xerou unha grande expectación tanto na provincia como no resto de Galicia, pois, segundo os responsables de Alibos, houbo máis de 200 consultas de propietarios de superficies forestais amosando o seu interese por adherirse a iniciativas semellantes. O sector da castaña está en auxe e ofrece moitas oportunidades xa que existe unha grande demanda deste produto tanto a nivel nacional como internacional, tal e como destacaron os responsables políticos hoxe en Monterroso, e como ten confirmado este medio a empresa chantadina Castañas Naiciña, que ademais de castaña fresca tamén se dedica ao procesado e elaboración de outros produtos cada vez máis demandados no mercado nacional e internacional. Segundo os datos da Deputación, en Galicia estímase unha produción de 15.000 toneladas de castaña, das que se comercializan máis da metade. A facturación é de 20 millóns de euros. A provincia concentra o 30% do total da comunidade galega. Lugo ten un gran potencial, pero moitos dos terreos atópanse en estado de abandono ou cunha baixa rendibilidade. Ademais, as condicións edafoclimáticas que caracterizan a provincia favorecen o bo desenvolvemento desta especie autóctona.